Estes días a cuestión da lei de dependencia, das modificacións que están aprobadas polo Goberno, pero tamén todo o que ten que ver con de traballo que os concellos teñen que facer alrededor destas cuestións da atención ás persoas dependentes, os maiores, as persoas que teñen máis necesidades, están enriba da mesa e nós queremos falar de todo isto con Alberto Varela, o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, que está con nós ao outro lado do teléfono. Que tal, señor Varela? Como está? Moi bo día. Hola, bo día. Bueno, por varias cuestións. Primeiro, comezo por unha reunión que tiñan estes días, unha reunión neste caso con varios concellos polas sancións da Xunta a estes municipios polo servizo de axuda no fogar, que sigue provocando moitos problemas en moitos municipios. En este caso, bueno, pois estes concellos están reclamando xurídicamente contra estas sancións, están plantexando tamén a posibilidade de reclamar xurídicamente a Xunta e o Ministerio polos seus incumprimentos. Antes de nada, gustaríame saber en que consisten estas sancións e por que se están a impoñer a determinados municipios. Ben, a realidade é que este servicio de axuda no fogar estamos dicindo fai tempo que está infrafinanciado, que lle correspondería asumilo na súa integridade de Estado e comunidade autónoma, e a realidade é que non está sendo así. Estamos chegando a un punto que os concellos non poden prestar as horas de dependencia porque é imposible, por falla de persoal, pero tamén por a falta de financiación, e agora coa gota que colma o vaso, pois é, como decía, eses expedientes sancionadores que están chegando aos concellos. Aí están eses expedientes e os concellos que se están plantexando como reclamar e xa o están facendo, non? Ben, están estudiando, están intentando chegar a unha conciliación de boas maneiras, que eses expedientes se paren, pero se non van a ter que chegar á vía judicial, eso que non se quere por parte dos concellos, e que se teña en conta dunha vez pois que a situación financiera dos concellos non fai posible que se siga cargando ese servicio, que caigan a mans dos concellos e que as outras administracións non poñen a súa parte. Xa teñen prevista unha reunión coa conselleira, levaban meses solicitando esa reunión, antes do verán, de feito, pero vai ser a primeiros de marzo. En esa reunión van reclamar, bueno, melloras no financiamento do servizo, pero tamén a suspensión destas sancións. Sí, por suposto, esa promesa de que se iba a aumentar o servicio de axuda no fogar, a financiación, xa fai tempo que se dixo, da última reunión co presidente da Xunta, eso foi casi un año, pero a realidade é que sigue sendo igual. Cada vez os concellos temos que poñer máis cartos, cada vez está aumentando o precio por hora, isto fai unha situación insostible. Poñemos exemplo, non é razoable que un concello que ten 5 millóns teña que estar dedicando 1 millón a un servicio que non é competencia súa a financiación, si a xestión por ser o máis cercanos, pero non a financiación como establece a dependencia, e todos eses cartos, eses recursos que se están dedicando algo, moi importante, pero que ten que estar financiado por Xunta de Estado, pois hai que detraelo de outras cousas que sí son competencias directas dos concellos, eso fai, pois, como decía, que estemos nunha situación moi delicada. Precisamente sobre esto, sobre esa situación delicada dos concellos, os servizos que se prestan ligados á dependencia, esta mesma semana o Consello de Ministros aprobaba un anteproxecto de lei para reformar dúas normas, a Lei de Promoción da Autonomía Personal e Atención ás Persoas en Dependencia e a Lei Xeral de Dereitos de Persoas con Discapacidade. E din vostedes que todo isto está moi ben, pero ten que vir acompañado de financiación, porque senón os concellos volverán a estar nunha situación peor todavía. É que sería volver a caer no mesmo erro. Si estamos poñendo todavía máis dereitos, pero non veñen acompañados da financiación, é imposible que se podan prestar por parte dos concellos. Está ben que estemos falando, por exemplo, de teleasistencia, pero todos eses recursos, todas esas ferramentas requiren unha nova financiación. E se a financiación non aumenta, se somos os concellos, a administración que máis cartos está tendo que poñer para ese servicio de axuda no fogar, pois a realidade está amosando co tempo que os concellos non vamos a poder prestar ese servicio. Entón, ou se atende dunha vez por todas esa chamada que estamos facendo os concellos e se toman en serio Xunta de Estado, pois que teñen que poñer a financiación que corresponde en riba da mesa, ou senón, pois é un servicio adicado ao fracaso, aparte de outros problemas como pode ser a falla de persoal pois formado, que é difícil encontrar persoal nun traballo que nestes momentos pois é certo pois que é un traballo que require un esforzo físico e psíquico importante, que non está especialmente ben remunerado, e por eso estamos dicindo, ten que estar ben remunerado, pero para eso hai que poñer a financiación correspondente en riba da mesa. Pediron vostedes tamén unha reunión co ministro de Dereitos Sociais.
Sí, por suposto, porque isto temos moi claro que isto corresponde, establece a Lei de Dependencia, que isto a financiación corresponde á Xunta de Estado. Nestes momentos a Xunta está dicindo que faltan cartos de dependencia por parte do Estado. Eso é algo que teñen que resolver entre eles, pero que non pode ser que esa falla de financiación ou suposta falla de financiación está recaendo ou cargando sobre os concellos. A realidade é que ese servicio de axuda no fogar somos administracións que máis cartos estamos poñendo en riba da mesa. Entre Xunta de Estado recibimos 12 euros por hora e a maioría dos concellos xa están por riba dos 23, 24 euros por hora. É dicir, toda esa diferencia se está poñendo por parte das administracións locais. E, como decía, non é sostible. Ao mellor os grandes concellos con moitas dificultades poden asumir ese servicio, pero os concellos máis pequenos non poden facelo. E se queremos que a dependencia este ben atendida, se queremos que todos os nosos maiores reciban un servicio de calidade independentemente de onde estén, de onde residan, pois para iso teñen que ser as administracións que teñen unha vertebración territorial máis amplia, pois as que asuman a financiación que lles corresponde. Non sei se cando falamos desta cuestión dos problemas de financiación que teñen os concellos aquí en Galicia, é preciso volver a insistir en que a reparto da poboación, o mapa dos concellos en Galicia é moi diferente ao que temos noutros puntos de España, co cual hai certa, un agravio comparativo, podemos dicir. Sí, por suposto, eso é algo que tamén estamos reclamando en da FEGAN, que se teña en cuenta as características do noso territorio, con unha dispersión importante, con unha población máis envellecida que outras partes do noso país, e que eso todavía encarece máis o servicio. Claro que eso hai que telo en conta nese reparto, por eso se está pedindo, porque os desplazamentos aquí son máis amplios, todos esos custes deste servicio e de outros, pero deste pois teñen que dedicarse máis recursos, eso ten que tense en conta na financiación, non solamente este servicio, sino dos cartos que recibamos Galicia con respecto, por exemplo, do Estado. Todo eso hai que telo en conta, e por eso, por suposto, estamos reivindicando. Agora, como decía, o dixemos en moitísimas ocasións, se isto non se resolve a máis curto plazo posible, moitos concellos van a ter moitos problemas para poder prestar este servicio. Unha última cuestión xa para rematar, alcalde, estamos a falar de cuestións que teñen que ver coa atención directa á cidadanía para as persoas dependentes e que teñen maiores problemas, neste caso, pois para levar a cabo o seu día a día con normalidade, pero este problema das competencias que asumen os concellos é algo que noutras materias veñen demandando vostedes tamén que ten que cambiar. É que hai que aclaralo, por eso estamos sentados a unha mesa. É certo que xa levamos moito tempo nesa mesa sentados e non houbo avances, seguimos asumindo todas esas competencias que entendemos que non nos corresponden. No seu momento a propia Federación dixo que entendíamos que temos un déficit de uns 600 millóns de competencias impropias que non nos corresponden asumir. Por parte, outro actor que está sentado na mesa, a Xunta de Galicia, se falou de que esas cifras non eran rigurosas, e precisamente estes días hai outro informe de outro organismo que non ten nada que ver co FEGAN, se non lembro mal, creo que a rede locais que estaba falando de 530 e pico. Bueno, non están tan alonxado que nos estamos dicindo, que os concellos estamos asumindo competencias, asumindo un esforzo, somos a administración que máis esforzo asume en servicios sociais, pero que tamén en mantemento dos colexios, tamén en políticas sanitarias, e todo eso non nos corresponde. Si cada un asume as competencias que lle tocan, pois dende logo os servicios públicos serían de maior calidade, e dende logo os concellos prestaríamos as competencias que nos corresponden, que establece a lei, con unha maior eficiencia. É necesario, por eso, avanzar, como decía, en esa mesa que estamos sentados coa propia Xunta de Galicia para delimitar cales son as funcións que non temos que financiar, como tamén decimos que é necesario que por parte do Estado pois se faga unha reforma do sistema de financiación local e se dé unha nova volta á lei de bases do régimen local, o que marca as competencias que establecemos o que damos, o que prestamos aos concellos, porque non ten nada que ver co que prestaban os concellos no ano no que saiu esa lei de bases que estamos falando do ano 80 e pico. Dende esa, aos concellos cada vez temos máis competencias que prestamos e sin a financiación correspondente. Por eso é necesario ver como nos financiamos, ver que competencias temos que prestar e delimitar moi ben que o que ten que prestar cada un para facer o mellor. Alberto Varela, presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias da FEGAMPE, alcalde de Vilagarcía, moitísimas grazas por estar con nos esta mañá aquí en Radio Voz. Nada, moitísimas gracias a todos vos.